pasar. Agora tocábame a mí viaxar ao lugar ao que nacera. E era eu o que tiña que tomar iniciativa. Tratábase de ir ao deserto, e tiña que levar un bo libro que nos permitise sobrevivir a aquel inferno. O libro perfecto sería este, onde Jerónimo Stilton nos sacaría de dúbidas. Sí, eu aínda era un neno. Fixera 10 anos había moi pouco, e ia regresar á miña terra para vivir algunha aventura. Volver ás miñas raíces, como diría o meu pai, como se eu fose un vexetal con forma de árbore. Ainda así, se eu fose unha planta, está claro que as miñas raíces viaxaron nunha maceta e xa hai tempo que enraicei en Galicia. Xa imaxinaríades que non vou só. Este é o meu irmán, Abdul. Un rapaz que por entón entraba na adolescencia. Mira como vamos as cartas. Abdul! El sí que ten as súas raíces en Etiopía. Con 10 anos veu vivir connosco. Non como a min, que me fun de Etiopía con pouco máis de 3 anos. Para min, ese país apenas era un recordo. O primeiro que fixo Abdul, en canto nos levantamos ao día seguinte, foi buscar unha perruquería. Tiña moitas ganas de cambiar de imaxe. Estaba nesa idade onde un necesita ter o seu propio estilo. Despois, saímos a saborear aves. E para isto, o mellor é empezar por mascar chicle con sabor a plátano en Meskel Square. Era unha das principais lembranzas que aínda sobrevivían en min, nas miñas papilas gustativas. Esta é a praza que marca o pulso da cidade, como dirían os guías turísticos. Agora tenemos que entrar aí. Aquí, nesta praza, xúntase a xente para todo, especialmente cando hai que celebrar algo, como os triunfos dos atletas, pero tamén para adestrar os rapaces en atletismo ou en fútbol. Nas viaxes por África, algo que sempre nos lembra as antigas aventuras son as viaxes en tren. E a liña que vai a Djibouti era das máis chulas. Pretendíamos coller o tren para viaxar a Dire Dawa e preguntamos pola estación. Ninguén nos sabía decir. Uf, que raro. Que estaba a pasar? Estaba pechada, pero o xefe da estación ensinounola. Societe. E en francés, vamos ao marathon. E eu...
Era un home moi simpático e falangueiro, empeñado en explicarnos ata o máis mínimo detalle o que fora o seu posto de mando. A estación estaba demasiado tranquila. El díxonos que esta vía xa non leva ningunha parte. O problema era que falaban amárico. Eu non entendía nin papa, aínda que o falei ata os 3 anos. Pero Abdul sí que o fala, entendeu-no todo. Bué, todo, todo. Falou-nos dos tempos de gloria desta estación. Fue ensinándome todos los detalles de cuando él regía este pequeño imperio. Y cómo la línea de Djibouti consiguió cumplir los 100 años poco antes de pechar. No. Mira, Gizari, Samani Ahmed. Mahone, Ethiopiana, Djibouti. Aysara. Ahon, Amista Matuno, Zaga. Ya pasaron 5 años de parálisis de aquella estación que tanta gloria tivera. Pero el futuro estaba asegurado. Informounos de que estaban a construir una nueva línea, pero ya no será lo mismo. Al día siguiente madrugamos. Tras o fracaso da viaxe en tren, alugamos un coche e fómonos camiño da terra da nosa familia etíope, a uns 150 km ao suroeste de Addis Abeba. Ah, eu me tô, não? Na viaxe, íamos parando polo camiño para descansar do coche e ver como vive a xente da nosa etnia. O primeiro que percibín foi a tranquilidade do campo, aínda que hai moita xente vivindo nel. Fan prácticamente todos os labores do campo a man, coa axuda de animais. Abdul xa me tiña dito que nós éramos da etnia Gurage e que sería moi importante para nós ir á terra onde naceron os nosos pais. Eles, como tantos outros Gurage, viaxaran a Addis buscando un futuro mellor. Os Gurage temos fama de expertos comerciantes e de cu de mal acento. En Etiopía din que somos como os Land Rover, que chegamos a todos os lados. Mimá, como se fósemos galegos. Os sons das pregarias dun enterro atraen a miña atención. Love you.
Este é un sete. Como vedes, é unha planta moi parecida ao plátano. A polpa dun sete serve para facer cocho, o pan tradicional gurangue. Esta cociñase encima do lume. O resultado é un pan parecido ao de noz. Eñagar cocho. Eñago cacho noira. Eñagar e... Entenachenda. የዘላለም ምግባችን ነው ሌላ እየተመጣጠነ እንኳን የለው ወይስ ቆጮ ነው ወይስ ቡላ ነው የምታውቁት ቡላ ነው ቆጮ ነው ነው ጭራስንሽ አረ ግድሩኝ ቁጣ እንዴ ትንሽ እንዴ Estas actividades agrícolas normalmente fanse en comunidades, o que permite socializar e afrontar os problemas con certa alegría. Cando era pequeno e teindo nas ceras, a nosa nai trouxeme a ver a avoa. Lembro unha longa viaxe que durou todo o día e despois unha pequena camiñata. Debe ser por aquí. Como nos ven forasteiros, chamamos a atención alá por onde imos, ata que nos presentamos como gurangue. Isto ábrenos as portas das casas desta xente tan hospitalaria. A mariña está o quê? Chámame a atención, ordenado e limpo que está todo. Malle que chegamos por sorpresa. Imagino que unha destas casas foi onde naceu a nosa nai, que marcharía, como tantos outros, na procura dunha vida mellor en Hades. Sobre as mulleres recae todo o peso dos traballos domésticos. Non é fácil ser unha muller aquí. A fabricación de cacharros de barro é un traballo tamén de mulleres e nenos gurangue. ¿Qué hay? ¿Cocen, no? Nos están quemando sus cacharros. Todos acaban afumados. Eu tiven que sair correndo para que non me picasen os ollos. Salam, no? Masa fácil.
ወደዚህ ሰባብራቾ ነው እንደገና ወደዚህ የሚቀይሩ አይደለም እሱ ለራዮ ይለብቻ ነው ይለብቻ አለ ብቻ ነው ይሄ ተሰባብሮ ምን ነው Visitamos varias casas para intentar reconstruir los recortes de Abdul e imaginarnos cómo sería a casa da nosa aboa. Despois de ver varias, as diferenzas coas pallozas dos ancares tampouco eran para tanto. Podo decirvos que tanto os meus avós etíopes como os galegos viviron en casas moi parecidas. E para despedirnos desta terra, da terra dos nosos pais, dos nosos avós, onde viviron todos os nosos antepasados, visitamos este lago que se formou no cráter dun vello volcán. Aquí, en Gurage, foi onde me sentí máis irmán que nunca do meu irmán. Retomamos a marcha, camiño do sur, para descubrir o noso país. Pola estrada que vai a Kenia, da man do noso conductor e agora amigo inseparable a Beneto. Despertamos entre cantos religiosos que compiten por chamarnos a oración. É complicado distinguir se son cristianos ou musulmáns. Más rica ya se me van, ni nos sabe ahí. Isto é unha feira. As reses son de tamaño máis ben pequeno. Vacas, xatos, cabras e burros íanse achegando ao mercado. Os tratantes teñen como axudantes os nenos que lles fan as contas. Desgraciadamente, moitos dos maiores non poideron ir á escola. Os fillos son secretarios que non tardarán en ir darlles os negocios. O que non veredes son porcos, xa que nin os musulmáns nin os cristiáns etíopes comen esta carne. Voy, segue.
Se cambiásemos o polvo polo cocho ou a sambusá, as feiras non serían tan distintas das que había nas vilas galegas. Estou seguro de que algúns guragues son os responsables de moitos dos negociados desta ampla feira. Xa que estábamos na terra do café, antes de marchar mercamos unha cafeteira. Seguimos ruta cara ao sur, sen ser moi conscientes dos problemas das crecidas. Estamos en plena época das choivas e parece que os ríos, regatos e fontes se volvesen tolos. Paramos para valorálo antes de continuar. Pero aquí onde? Centos de nenos bailando, abríanos o paso a un mundo máxico. Mire. Este é o cadáver dunha hiena abandonada. Como vedes, ten unha corda atada ao pescozo para paseala pola aldea e a barriga aberta da que lle sacan o corazón e lle meten pedras. Algo así facían os meus avós co lobo alá nos Ancares. Os boitres esperan xeira para empezar a festa. Where is Sudan? Kenya. Mentre Sabenet repara, esperta a miña curiosidade unha especie de tambores pendurados das árbores. Son colmeas. Como vedes, hai nas de moi distintos tipos. De lonxe, parecían tambores. Están aquí. Yo estoy solo. Unha das cousas que máis nos gustaba na ruta era entreternos cos monos nas moitas ocasións que nos saían ao paso. Que se van, tírales. Tírales rápido que se van. Na hora xa está cerca, tírale agora, máis cerca a mí. Non reacciones tan rápido, despacito. ወደ አግራቹ ዛቹ ወደ መከናሞታቹ ዛቹ አትገምም ለምን እንደምትጨነቁት
የመንግስት ፓርክ እንደ የውጭ ፓርክ እንደው ከኛ ዳ እዚህ ጋር እናድርም ወይ ምን ይበል Etiopía está cruzado de norte a sur por lo Baldo Rif. En este val hay una sucesión de lagos interminables que parecen mares interiores. Todos tienen sus peculiaridades. Pero los que más destacan por la riqueza de flora y fauna son los lagos Yamu y Abaya, no Parque Nacional Netizar. Para botarle una ollada, mejor subirse a una lancha e internarse. Pero ojo, no debes relajarte, ya que los peligros están por todas partes. A Bernet díxonos que nestas augas un cocodrilo comeu uns turistas, aínda que eu penso que é para meternos medo. Pelícanos brancos, garzas, cegoñas, ibis, búceros, tántalos, águias pescadoras. Neste lago hay de todo. ¿Cómo? Despois de ver os pescadores capturando peixe nas súas fráxiles canoas vegetais, o normal era que en Arbamins probáramos esa delicia, aínda que eu non son moito de peixe. E para mostrarvos unha das etnias máis afables e amables dos povos do sul, ao norte do río Omo, visitamos os Dorce, nas peculiares casas elefante onde vive. Antigos cazadores e guerreiros están a mudar a caza pola artesanía, pero non perden as esencias. Yeah.
Ya de noche, en Saula, vemos como a gente acode a un mercado nocturno que se ilumina con candeas. De longe, semella que centros de vagalumes se concentraran na escuridade da noite. Non me tocarates. O fútbol, como en todos os lados, tamén aquí experto paixóns. Con escasa equipación, pero con moita motivación. Inda to wait. Ate inda. Yeah. Hello, Vajin. Brenga ya. Son moitas as señas que por estas terras do sur proliferan. Estes son os guidole, que construen as súas casas só con madeira e cume de palla. Este é o hórreo, e cumpre as funcións de hórreo, claro. Nel gárdase o millo e outros produtos agrícolas, a salvo de depredadores. Que vos parece? Esta é unha das 12 cidades dos Conso, unha das etnias máis curiosas. Non viven en aldeas, senón en cidades construídas nas zonas altas con 3 ou 4 mil habitantes. Non lles gusta misturarse co exterior. Son moi endogámicos e fortifican a cidade. Son demasiados para tan pouco espazo. Para controlar a natalidade, as parellas sepáranse temporalmente despois de 3 meses de lúa de mel. Ningúnha muller pode ter máis de 7 fillos. Se queda preñada antes do matrimonio, o meniño será sacrificado, asfixiada co seu propio cordón umbilical. Este terrible costume está prohibido por lei, pero aínda é habitual que se incumpra. As mulleres fan todo, os labores da casa antes da saída do sol e o resto das faenas antes da noite. Os homes son uns folgazáns. Todo está construído con madeira dunha árbore que se chama moringa e que coidan moito porque dependen del. Dispoñen de refugios ante posibles catástrofes. No interior da cidade hai uns corredores laberínticos que rematan na praza. Viven en barrios e en cada un hai unha casa comunitaria ou mora, un espazo cultural que serve tamén de local para que delibere o Consello de Ancians, no que recae o goberno da cidade. No alto da casa dormen os homes maiores de 12 anos ou xentes de paso de outros povos. Baixo da mora bule a vida social. Por exemplo, xogando a gabata. As mulleres teñen prohibida a entrada a este lugar, salvo as nenas pequenas.
Cada 18 anos fan a ceremonia de iniciación dos homes para transferir o poder entre xeracións. Como lembranza da festa, na praza da vila colocan un poste chamado Laíta. Tamén teñen por costume levantar as pedras da vitoria, das moitas liortas que tiveron cos veciños, para que se saiba o valentes e rexos que son. As feiras fanas fora da vila porque as consideran contaminantes. Como podedes observar, só se ven mulleres comprando e vendendo, mentres os homes se emborrachan con checa, unha bebida alcohólica local. Había que repoñer forzas con novas doses de caña de azúcar. Os mortos son enterrados no bosque. A gran maioría son animistas, por iso son terras propicias para os predicadores religiosos do norte. Paramos en Terra dos Gaguada e a Benet sai de o toque paternal. Aproveitamos para estirar as pernas e contemplar o Val do Homo, o río que marca os ritmos desta zoa fronteiriza. Isto é pleno deserto. Penso que pronto precisarei do manual de Jerónimo Stilton. Esta é a mazá de Sodoma, un falso froito moi tóxico do deserto norteafricano. A paisaxe está marcada por infinidade de torres defensivas, chemineas de barro, fogar das termitas. Algunhas chegan ata os 7 metros de altura e 40 metros de profundidade. Os virales son unha das etnias máis vulnerables. Xa nin se resisten a perder a súa lingua,
Ongota, pois apenas quedan 4 ou 5 persoas que o falen. Con eles, extinguirase a súa lingua para sempre. Sempre nos quedará dúbida de quen ten a patente destas construccións, se os galegos ou os africanos. Rosas do deserto. Destas plantas sacan os indíxenas o veleno para cazar coas frechas. Atardece en Yinka e perdémonos polo centro. Perderse pola cidade supón un gran descanso despois de tantos quilómetros. Ten pinches a ti. Esta é carne de xato, base da dieta para a súa comida. É por iso que fan matanzas colectivas, como neste caso, onde se reparte en partes proporcionais. Then after there is a whipping. It's like a Benet explícanos como funciona o arado. Debe pensar que uso un parvo. Uf, uf. Camiño da terra dos Mursi, nesta zoa esteparia, Abdul quere saber se aquí hai leóns ou tigres. Pois claro que os hai, dixéronlle, pero é moi difícil velos. Mientras Abdul intenta saber algo, eu intento ver si algún león amosa a cabeza. Pero habría que quedar varios días y no nos sobra tiempo. Lo que vimos fueron moitos dig-dig. Pequeños antílopes con ojos enormes y cabeza aguzada. A dieta de esos leones. Pobres dig-dig. Chegamos con certa desconfianza a estas terras de ferros guerreiros, os Mursi. Sen lugar a dúbidas, son a etnia máis repugnante de toda Etiopía. Teñen fama de ser moi agresivos, perigosos e temibles guerreiros. En canto chegamos, rodeáronnos e non nos deixaban en paz. Uf, teño que reconhecer que o pasei moi mal. Sentínme agobiadísimo. The barf. Velos na tele é unha cousa, pero estar ao pé deles é outra. Os Mursis viven basicamente do pastoreo. Xa quedan poucos e non queren saber nada do resto do mundo. As mulleres decoran a pel ferindose, fan pequenos cortes e as cicatrices fan estes relevos.
Tamén perforan os lóbulos das orellas e o beizo inferior, onde poñen discos de cerámica ou madeira. Pasamos a tarde coa comunidade Ari, nas proximidades de Jinca. Este é un pobo moi tranquilo que viviu sempre da agricultura. Imagino que as relacións cos veciños pastores musis tiveron que ser sempre moi complicadas. O eterno enfrontamento de pastores e agricultores. Foi unha tarde agradable. Intentamos comprender o xogo imposible na gabata con sementes sobre un taboleiro. Quixen tamén xogar cuns nenos a buxaina, pero era tan rudimentario que me resultou imposible facela funcionar. Isto é o esqueleto dunha casa en construcción. A noite cae nestas terras perdidas do sur. Ao día seguinte, sorpréndenos unha exposición no camiño e visitamos este artista local, todo un experto en reciclaxe. Calquera cousa lle vale para reinventar a realidade e crear un mundo absurdo. Chegamos á terra dos Hammer, a etnia que se di
que descubriu o lume e lle deu luz á humanidade. As danzas destes nenos son anticipo desta etnia tan exótica. As mulleres empregan colorante natural ocre, misturado con grasa animal para embadurnar o cabelo e facer unhas finas mechas. Levan posto un torque metálico pechado. Visten con peles de animais e colócanse moitos a velorios. Para coñecer a variedade da fábrica artesá deste pobo, o mellor é ver os produtos que teñen a venda no mercado local. Se tivese que destacar un espectáculo nestas terras lindeiras, ese sería a danza dos gamer. A danza iníciase coa presentación das mulleres. Primeiro van soas, despois en parellas e finalmente en grupo. De seguido son os homes, os que saen exhibir a súa destreza na danza. Unha vez cumprida a presentación, os homens desfilan e as mulleres elixen varón pisándolle o pé ao elixido e xogando ao gato e rato entre eles. Vanse emparellando pouco a pouco. Bailan achegándose e con gran balbordo rematan a festa. Non sen antes darlles a opción aos nenos. Aproveito para recoller mostras de area co ánimo de levar un recorde. O sol cae no horizonte, tinguindo de vermello o continente.
Seguimos camino hasta Omorati, situado en el río Omo, en la boca del lago Turkana. Es un de esos lugares del mapa mundi donde tres países confluyen en un punto: Etiopía, Kenia y Sudán del Sur. Por eso es zona de conflicto. Comunidades indígenas con intereses distintos, pastores y agricultores, que son vigiados por los militares. A ponte que comunica ambos lados del río, con frecuencia es derribado por las riadas. Así que tenemos que cruzar en estos cacahuetes gigantes. Hay que reconocer que el nerviosismo se apoderó de nos. Eso no es nada seguro, ¿eh? Pero si los indígenas cruzan con confianza, ¿por qué íbamos nos ter miedo? Son simples troncos de árbol baleirado. Una vez do otro lado, visitamos los Dasanets. Povo pastoril que, cuando hay seca, se achega buscando pastos en las proximidades de las tierras agrarias del lago Turkana. Ahí entran en conflicto pastores y agricultores. Hello. This is my photo. You know that thing, no? Yeah. Ya solo amuti. Atara motom. This is my photo. Una vez llegamos a fronteira con Kenia, o punto máis ao sur da viaxe, regresamos por outras rutas camiño de Addis Abeba. As armas son sempre un atractivo moi perigoso que tanto poden servir para protexerse das feras como para matarse entre iguais. Esta familia da etnia arbore ao pé da estrada leva leite acabado de muxir e espera polos varóns, que seguro que pastorean cerca de aquí. Big one is cane timber. Milleiros de vacas inundan as estradas de Etiopía e fan difícil avanzar no camiño. Para recoñecer os alaba, é tan fácil como fixarse nos altos sombreiros que levan os homes.
Os nenos tan distraídos estaban con nós que unha nena caeu do carro e non se decataron. Serán despistados. Esta fenda é consecuencia da falla tectónica do Gran Val do Rif, onde os xeólogos afirman que se está a formar un novo océano. Este longuísimo val será a nosa ruta ata alcanzar o lugar máis cálido da Terra, onde o guía Xerónimo Stilton nos proporcionará todo o seu valor. Que como se saúdan os etíopes? Pois así. Mola, non? በሽታዎች ላይ የሚያደርገውን የሕክምና ስታት Esta familia aplícase aquilo de hora et labora. Son musulmáns e descansarán o venres das actividades agrarias. Neste caso da malla do Tef, para participar na oración. Estábamos xa a 200 km de Abis, cando paramos para que a veneta arrancase cabelos da fronte dunha hiena para facer maxe de protección. Parece que a venella funcionou, porque ao día seguinte levantouse con alegría e apetito. En Aguasa aproveitamos para planificar a ruta. Esta é a capital das nacións dos povos do sur. Está bañada polo lago do mesmo nome, onde se atopa este pequeno porto pesqueiro. Aquí aínda quedan os tilapias etíopes, uns peixes endémicos destas augas. Nesta actividade, como podedes ver, só participan homes, tanto na captura como no mantemento das redes ou da lonxa. Que habilidade teñen algúns nenos para sacarlles a pela aos peixes. Estes moniños, de longa cola e barba branca, son co lobos guereza viciños. Están subiendo o coche.
¿Y qué mejor sitio para tomar un zume natural que mirando este pequeño mar interior? Una auténtica gozada. I was born in Jamaica. My name is Russ Fitzy. I came to Ethiopia 10 years ago and I'm still here in Jamaica. Non estamos en Jamaica. Isto é Xanxamané, onde unha comunidade de Rastafari se asentou. Nunha gran parcela que lles dou Haile Selassie para os seus seguidores. It is good that you are here to record this picture of me. Okay. Creen que este home, descendente da raíña de Saba e do rei Salomón, foi un deus. E por iso crearon esta religión, cuxo máximo representante é Bob Marley. Música marihuana fan un perfecto cóctel para enxalzar este pequeno gran emperador etíope Rastafari. A miña irmá Katia, que nos acompaña na viaxe, tivo que vestir de branco para poder entrar, pois din que a impureza das mulleres descontamina o ambiente. En fin, niso non é distinta da gran maioría das religións. Despois de visitar a igrexa, marchamos deixándoos co seu misticismo. Unha cafetería co meu nome, non me puiden resistir a sacar unha foto. Outro dos moitos lagos aliñados no Val do Rif. Unha auténtica praia para lecer dos máis afortunados con pasta. Un luxo para a gran maioría. Aínda que, por razóns obvias, aos etíopes non nos gusta tomar sol. Non temos esa necesidade. De camiño a Addis podemos ver unha sucesión de moitísimos invernadoiros. Están dedicados ao cultivo de flores que viaxan todos os días aos mercados de Holanda. En Adama, capital de Oromia, coa caída da noite dámonos un baño na piscina. Todo un luxo asiático en plena África. Despois das duras xornadas polo sur. O noso novo destino é o leste. Se ata o de agora a nosa ruta ía canalizada ao longo do Val do Rif, agora cambiamos de rumbo e iremos en paralelo aos bellos e avellentados camiños de ferro que van camiño a Djibouti. Estamos en Metejara, onde a esquecida vía traza unha liña perfecta de simetría sobre o lago Basaka. No Parque Nacional de Awas podemos ver este oris beisa. Ten cuidado! Ten moi cuidado! É un antílope grande e moi perigoso. Se
Se se queren ver colorinchos, non hai como achegarse a este mercado. Non chegan os do Arco da Vella para definilos todos. Como podedes ver, son case todas mulleres. Entramos en Diredagua, que literalmente quere dicir Chaira Baleira, porque así era hai 100 anos, cando chegou o tren a estas terras. Este é un tranquilo campo de chat. E este, un ruidoso mercado do famoso produto. É o maior mercado do mundo e anticipanos que estamos ás portas de Jará. De aquí sai chat para todos os países limítrofes. É unha droga legal. Para quen o descoñeza, ten uns efectos parecidos á folla de coca. Escóllense os brotes máis tenros e máscanse amodorrando o corpo e o espírito. Así, a xente máis necesitada leva mellor as penurias e carencias. Amenet, non perde o tempo e procura para si un bo suministro. O noso seguinte obxectivo, localizar elefantes. E para iso, hai que preguntar. Un médico farangi de faccións orientais aproveitou para que achegásemos ata o hospital onde traballa e que quedaba de camiño. Un centro de socorro para leprosos na aldea de Visidimo. Esta xente é sempre de admirar. Chegamos ao Parque Nacional de Babile. Este é un pequeno cudú, que recolleron os gardas e que coiden con agarimo. Enseguida vimos unha enorme pola de árbores gazada e púxonos en alerta. Un dos gardas baixou preguntarlles a uns pastores. Había poucas horas que pasaron por ali. Acostumados a ver na tele os elefantes en Kenia, pensábamos que sería chegar e encher, pero aquí non. Aquí viven en estado absolutamente salvaxe, nun parque con vexetación moi densa e escasos camiños para acceder a eles. Cando o camiño en coche xa se facía imposible, puxémonos en marcha a pé. Despois de moito camiñar, atopámonos con Elías, un rapaz que se refrescaba na auga do río mentres coidaba da facenda con outros veciños. El sí que os vira. Coñecía moi ben a zona e aceptou acompañarnos. Enseguida puxo a camisola e se botou a andar sen esperar.
Despois de vadear o río, Elías e o garda engataron por unha árbore e outearon o horizonte. O neno viu movemento ao lonxe e creu velos. Outra volta a vadear o río e aproveitar para descansar mientras nos calzamos. Máxima tensión. Por primeira vez víamos claro que estaban aí. Os cinco sentidos estaban a centrarse en descubrir a manada. A pegada era clara. Bosta fresca. O garda cargou o rifle ante a inminencia da localización. Aí estaban. Elías. Coa caída da tarde chegamos a Jarar. Cuarta cidade santa do Islam e patrimonio da humanidade. Ata aquí chegou e viviu durante 7 anos o escritor francés Arthur Rimbaud, un dos máis grandes poetas europeos. En esta casa fixéronlle un museo. Rimbaud foi un home cunha vida moi curta pero moi intensa, un auténtico infante regueu. Chegou a esta cidade fuxindo en parte da fartura dunha vida moi convulsa e conflictiva. Tiña 30 anos daquela e fixo certa fortuna como contrabandista de armas. Despois tivo que regresar a Europa por problemas nunha perna, que lle acabarían amputando e do que morrería ao pouco tempo. Este guía acompañounos pola cidade ensinándonos todos os corrunchos. Para darnos unha idea, esta cidade ten 82 mezquitas, das que 3 son do século X, como esta, que aínda se segue a utilizar.
Había que reponer fuerzas con nuevas dosis de chicle de plata. Şeyh Cafer, ağa gayte diyeceğiz sen ne olur? Hadi yesin. Ulan. Bu da alt haber. Bu da bir bari. A muralla de 4 metros de alto ten 5 portas e consérvase tal cal en de a idade media. Coa chegada da noite participamos nunha das tradicións máis interesantes da viaxe. Darlles de comer as feras hienas. Macondo, alé! Allé! Allé! Allé, alé! Houve un tempo en que as hienas atemorizaban as xentes da cidade e decidiron alimentalas nas portas da muralla para que non os asediase. Macondo, alé! Dende entón, non deixan de facelo todos os días. Yeah, hello! Gracias. Lo guardo. Yeah! Cando xorden na escuridade, póñense che os pelos de punta. Eu quedei tras da cámara, pero Abdul, animado polo ambiente, prova sorte. Buen rol. Ainda hoxe recorda o momento e sente a friaxe nas costas. Aie! Abandonamos Harar para chegar á noite a Addis Abeba e pechar así un bo percorrido. Despedímonos de Avenet Concerto de Sacoubo. Agora será outro conductor. Pero a esta viaxe aínda lle faltaba guinda. E para iso precisábamos moita forza física e tamén mental. Un bo medio de transporte e un bo libro como guía. Íamos visitar o lugar coa temperatura media máis alta do planeta, o deserto de Danakil. Collimos o avión ata Mekelle e alá alugamos un coche que nos levaría ao deserto. Polo camiño fomos observando detalles da vida cotiá das xentes do norte. Cambian as construccións que se adaptan ao medio. E pasamos da etnia tigriña á etnia sajo. توصل خاقا نزور حنا هميلي لك.
podemos tenerlo de mascota. Lo tenemos de mascota. Hay más, eh. Otro animalito está en su vida. No tendrá huevos. Imos baixando en altura e subindo en temperatura. O verde da paisaxe tende a desaparecer. Apenas un pequeno mato e árbores peladas na beira destas canles. Torrentes de ríos imposibles. Queres gravar tú? Xa estamos en terra safar. Vivendas temporais fabricadas con paus arrastrados polas correntes temporais. Seguimos baixando e a temperatura sigue subindo. Chegamos entre Lusco e Fusco, a última aldea habitada do deserto. Seguindo o manual de Jerónimo Stilton, fixen o lume. Pero foi máis como ceremonia que por necesidade, porque a temperatura roldaba os 45 graus. Esta foi a temperatura máis baixa que registramos en toda a noite. Muy difícil vivir en este ambiente. Esta aldea é do Safar, unha etnia nómade que vive de extraer sal e leválo en caravanas de dromedarios aos mercados de Mekele. Pero como son musulmáns e nos atopamos no Ramadán, non puidemos velos nese traballo. Este home será o guía que nos acompañe a tan peculiar lugar. Despois de almorzar, asaltamos a última etapa. Íamos entrar nunha das zonas máis inhóspitas do planeta. Sorpresa! Está lloviendo! No sitio máis seco do globo estaba a chover. Xa estábamos a máis de 100 metros por debaixo do nivel do mar. Máis fondos que o Mar Roxo, que está a escasos quilómetros de aquí. Oh, que nos amenaza, ¿verdad? Tres militares dannos escolta. Uns meses despois de pasarnos, un grupo armado que cruzou desde Eritrea matou a dous turistas europeos e secuestrou a cinco. A estrada remata e ante nos ábrese a inmensidade da nada cuberta de auga. Non podíamos dar crédito. O lago de sal de Danakil, coberto de auga. Algo excepcional. O conductor métese e valora se seguir ou dar a volta. Non ten nada claro que decisión debe tomar. Hai que recoñecer que é unha zona moi perigosa pola continua incursión de grupos armados desde Eritrea, a escasa distancia de onde nos atopamos. Finalmente, opta por intentalo. O guía, un membro de etnia Afar, sobe ao teito do coche en marcha.
Todo parece surrealista. No horizonte só se ve algo. Algo non cadraba e no manual de Xerónimo é obvio que non había respostas. Se por calquera motivo o coche tivese que parar, sería imposible retomar a ruta, porque patinaría na capa puída de sal a unha cuarta debaixo da agua. Imos todos bastante asustados. As augas de escorrentía acumulanse de xeito excepcional sobre este lago salgado. Pero a maña do conductor, dirixido polo experto guía Far, levounos a bo porto. Chegamos a este outeiro, case mellor definilo como illa, onde a paisaxe lunar ía cambiando a medida que subíamos. Daba a sensación de estar no decorado dunha película de ciencia ficción construído todo con sal. E de súpeto, neste decorado espectacular, a visión do mesmísimo inferno. Calor sufocante próximo aos 50 graus, é un cheiro insoportable a ovos podres polos fumarolos do xofre. En estas terras rematamos a viaxe que unha vez soñaron o meu irmán Abdul e máis meu pai. Dende aquí, onde o ser humano deu seus primeiros pasos, quero simular un disparo con este fusil, do que nada bo pode sair, cargando cunha munición distinta.